Esta mañán, estades agora aquí. Galicia reconoceulle nos últimos anos o traballo que fixera, rendéndolle homaxes e honores, entre outros, por mencionar algúns, a Medalla de Ouro da cidade de Santiago, o Premio Ramón Otero Pedrallo. A Asociación de Libreiros Galegos rendeulle homenaxe polo seu labor editorial. En 1992 recibe o grao de doctor honoris causa pola Universidade de Santiago e no 2007, pouco antes de que tivera que marchar definitivamente do INI, do Seminario de Estudios do Instituto de Santiago, a Universidade rendeulle unha semana de actos que pecha coa súa investidura de doctor honoris causa. Teño que recoñecer que nas súas conversas non existía insidia, moito menos animadversión aos que el consideraba xente seria e amigos, os que foi incapaz de dudar. Por iso, barrer fora da empresa Isaac Díaz Pardo puido ser legal, mais non moral. Terán esa legalidade das accións dos consellos de empresa, nunca o noso respeto. Todas as primeiras accións que recibiran, todos eles que tiveron o que seguiron incrementando para despois, por esas maiorías, foronlle regaladas por eles. Os que recibiran todo da súa xenerosidade foron os que o traicionaron. Até a súa morte, Díaz Pardo non escatimou os méritos de Luís Seoane. Hoxe, a historia de Sargadelos estáse contando borrando os nomes dos donos. Non existen. Por iso, é de xusticia que o noso respeto seña sempre para Isaac Díaz Pardo.